Dende hai xa varios anos as campañas de Nadal para os mariscadores xa non son o que eran. Lonxe quedan aquelas épocas nas que aumentaban considerablemente os seus ingresos. A escaseza do recurso e o seu pouco valor en lonxa son algúns dos condicionantes. Anos atrás que sí, era a campaña fuerte porque había marisco no mar, traías o marisco e valía. Si vale agora, pero por moi pouca cantidad que traes, o xornal pode subir 20 euros porque a cantidad de marisco que podes traer ou peixe non traes cantidad. Non traes sempre a mesma cantidad, que son eses kilos en concreto, aínda que suba o precio, que pode aumentar 20 euros como moito. En Rianxo, o Opósito decidiu manter pechadas as súas concesións nestas datas, debido a que o marisco non dá a talla regulamentaria, apostando de cara á campaña do verán. Non vemos un sitio adecuado para poder abrir con tamaño reglamentario. Vamos a deixar pechado para recuperar para a campaña de verán. Por eso non se abre, que ademais sabemos a necesidade que hai de abrir unha zona de cada este verán, porque os lombos non vai a soportar a estadía da xente nel. Por exemplo, está que xa lo están indo a Japónica a maioría dos barcos, están ganando 30, 40 euros, 50 se collen a medio kilo de fina. Así as cousas, os produtores deberán centrar os seus esforzos no libre, principalmente nos lombos do Ulla, e aí as expectativas tampouco son demasiado boas. O Opósito rianxeiro non descarta ter que solicitar o seu peche e acollerse a un paro. Unha que sería bo para os lombos, porque hai moita cría tamén nel, e sería bo pechalo polo motivo de que cara ao ano que ven xa, deixalo cada ano que ven para que po ano sigue hai marisco, e outra polo mariñeiro, para que poida gañar un pouco un xornal, porque a día de hoxe xa ganar 30 ou 40 euros entre que gastas de gasolina e gasoil non compensa.